Moi benvidos a este vídeo tutorial sobre o Hot Potatoes. Hot Potatoes, este tutorial que tenéis aquí, perdón, este software que temos aquí, é de tipo libre, é gratuito. O único que para o cal hai que ter unha licencia é para o Masher, que é para xuntar diversos exercicios feitos co Hot Potatoes, e tamén nos permite subir a unha páxina deles en internet. Pero estos distintos programiñas que aglutina Hot Potatoes son gratuitos, podemos empregar e poderemos subir a internet sen problema. Este software está en galego e poderemos ver en que consiste cada un. Unha das aplicacións que máis empregaremos é a dos encrucillados. Clicamos. Consiste en que poremos unha serie de frases para facer un encrucillado. Por exemplo, se o motivo do noso encrucillado son os páxaros, pois poñeremos unha serie de aves. Escribiremos 4 ou 5 para ver como funciona. Merlo, vamos a poñer outra máis. Ahora damos aquí a crear cuadrícula. Aí está. E este programa automáticamente, como vichedes, pois entrelazou aquelas palabras que compartían pois algunha das súas letras, non? Agora é moi sinxelo, o único que temos que facer é engadir as pistas. Damos aquí e vemos como nos aparecen as distintas respostas que nos fixemos antes, e agora temos que inserir pois as preguntas. Gaivota, pois poñeremos, por exemplo, ave mariña blanquecina. Damos a OK e vamos co seguinte. Ferreiriño, paxariño cativo de cor azulada. Bueno, seguimos con la verca. Escuras e brancas. E agora coas verticais. Merlo, páxaro de cor negra, e gorrión, paxariño moi acostumado ao home. Como sempre, pois as preguntas dependerán de nós e que estas sexan máis doadas ou máis complicadas. Ok. Unha vez que estén todas feitas, damoslle a OK. Por tanto, agora mesmo xa poderíamos estar en condicións de crear a página web. Antes de nada, vamos a indicar aquí, en este botonciño que temos aquí, pois a posibilidade de darlle pois o nome ao exercicio. Aquí subtítulo, pois vamos a chamarlle encrucillado. Encrucillado. Aquí nas instruccións están en inglés, poderíamos poñelas en castelán. Pois poderíamos poñer, eu que sei, completa o encrucillado e acerta as preguntas que se formulan. Vale, poñeríamolo así. Isto van ser as instruccións que lle vamos dar aí, o que vai poder ter o alumno.
Avisos e indicacións, pois poríamos aquí horizontais, aquí verticais. Aquí, se é correcto, que é o que lle poremos ao rapaz, pois correcto, ben feito. Se algunha é incorrecta, poremoslle un diálogo como algunhas das respostas son incorrectas. E aquí nos di en inglés que os cadrados incorrectos foron eliminados. As respostas incorrectas foron eliminadas. Para a frase engadir unha letra correcta, pues, podemos poñer exactamente o mesmo. Engadir unha letra correcta. E a tua puntuación é pues, o mesmo. A túa nota, por exemplo. A túa nota é... Bien. Logo teremos máis botóns que teríamos que traducir. Botóns. Comprobar respostas. En lugar de check, pois vamos poner comprobar. Para introducir resposta, pois introducir. Ok. Para pista, pois tamén pista. Bueno, con isto estaría seguindo. Podríamos escoller pois unha imaxe de fondo. Para eso teríamos que primeiro guardar este encrucillado, e nese mesmo arquivo, nese mesmo cartafol onde guardámolo, pois poríamos unha foto e a anexaríamos. Farémoslo logo. Temporizador, pois se queremos establecer un temporizador para que teña un tempo máximo e os minutos que nos interesa, vamos a decir que non. Outro, isto nos permite incluir SCORM, pero bueno, non vou explicar agora porque é bastante complicado. E bueno, con esto estaría. Incluso nos permitiría enviar resultados a través dun correo, dun enderezo electrónico, escribindo aquí, ¿no? Para que o rapazo rematar o encrucillado, e unha vez que tivera a puntuación, pois fora enviada no seu correo electrónico. Pero precisaríamos un tipo de servidor un pouco máis complicado e non o vamos a facer. Polo tanto, polo agora, correcto todo, aceptar. Bien, se nos quixéramos continuar outro día, o que faríamos sería guardar como e damos un nome a isto. Pois, por exemplo, exercicio paxariños. E guardámoslo. De maneira que se outro día queremos continuar engadindo máis preguntas, daríamos aquí, abriríamos e apareceríanos isto. Engadiríamos pistas, como fixemos antes, e engadiríamos pois máis respostas aquí. Vale. Bueno, unha vez que temos guardado o arquivo, exercicio pasariños aquí, pois agora estaríamos en condicións de anexar unha fotografía se quixéramos. Para iso temos que escoller unha foto. Vou a escoller unha foto do meu equipo. Imágenes. Pois esta mesma. Esta, da RA. Copio. Copiar. Vale. Agora inserir imaxe. Vamos a ver. Bueno, pues comentaba que agora sí que poderíamos engadir unha foto se imos aquí onde pon aspecto, damoslle a examinar, escollemos unha foto que está na mesma carpeta onde guardamos este arquivo, damoslle a abrir e agora
podemos redimensionar a foto si queremos. Por exemplo, decirle de alto 500 píxeles, incluso menos. Perfecto. Podemos escoger dónde va a estar la imagen. Vamos a decirle que ninguno. Cargar. Ok. Aceptamos. Guardamos. E agora damoslle a crear página web para navegadores. Exercicio pasadiños, guardar. Sí. O seu nome contén un espacio. Bueno, eso foi porque cando lle din o nome contía un espacio e non debemos deixalo. No, cando damos un nome a un arquivo que vai ser colgado en internet non lle debemos deixar espacios, pero da igual, para agora, para esta prova nos vale. Decimoslle que sí e nos pregunta se queremos ver no noso navegador, se queremos cargar no servidor de Hot Potatoes ou non facer nada. Decimoslle que sí, que ver o exercicio no meu navegador e o teríamos. Completa o encrucillado e acerta as preguntas que se formulan. Damos ya un e nos pregunta a primeira vertical. Si necesitamos unha pista, damoslle pista, outra, etc. Bueno, pues merlo. Introducir. Se o alumno só responde a esta, pues ao comprobar a porcentaxe de acertos, a súa nota é do 3%. Ok. Bueno, con esto penso que dou por finalizado este tutorial sobre como facer encrucillados co Hot Potatoes. Un saúdo.